No 2012 chegamos á Illa Bufarda. Éramos as primeiras habitantes. A Bufarda é un lugar polo que mirar o mundo. Nese ano tiñamos aínda a incerteza de non saber se íamos quedar moito tempo nese territorio. E mira que contentas estamos. Estreamos oficina. Por primeira vez tivemos un espazo de traballo fora das nosas casas. En 2015 creamos a nosa primeira longametraxe, Fíos Fora. Nesa altura abrimos a sé peninsular en Santiago de Compostela, compartida con outras empresas. Este foi un ano importante, porque chegaron proxectos que fixeron consolidar o territorio da Bufarda. Mirade que luz, este é un ano radiante porque comezamos a darlle forma a dúas ideas que levábamos tempo querendo transformar en audiovisual, o noso documental Negro Púrpura e a webserie Sex. Unha nova habitante chega á Illa Bufarda para quedar. E nese mesmo ano comezamos a ilusionante rodaxe de Negro Púrpura. Sendo 3, fixémonos arquipélago e experimentamos co teletraballo durante a pandemia. Dende cada anseu illote atopamos unha nova oficina e que na outra había un montón de radón. Estreas en Negro Púrpura nos cines e comezamos a nosa xira pola península e máis alá. Auga miúda, vendaval que dura. 10 anos na Illa Bufarda.